As curtametraxes son as irmás pequenas das películas. Contan con menos medios económicos que as grandes producións, aínda que claramente eu creo que non lle teñen nada que envexar en canto a creatividade ou originalidade ás longas metraxes. O mundo do audiovisual en Galicia está avanzando moi depresa, pero xa saben vostedes que isto ás veces trae algunha dúbida. Pois non, xa verán que as propostas que temos hoxe que presentarles fan que avancemos con certo ritmo e ademais con seguridade. Que entendemos por curtametraxes? Son películas en miniatura cunha duración máxima de 3 minutos. O concurso do que lleximos falar, Curtas na Rede, tenta dar unha oportunidade a todos aqueles rapaces que lles guste o mundo da arte audiovisual. A Certame Curtas na Rede, o objetivo que ten é tentar de promocionar a creatividade da xente que está ou que quere meterse no mundo audiovisual. A curtametraxe, o formato de entrada neste mundo da producción cinematográfica, e de alguna maneira pues, queremos recoller pues, esa capacidade creativa que hai en Galicia e fora de Galicia, porque o concurso está destinado prácticamente a todo o mundo, pues, con unha alternativa pues, interesante. As curtametraxes entregadas deben ter temáticas concretas que serán propostas polos responsables do concurso. Se tamén sodes afeccionados a coller vídeos polo voso teléfono móvil, aquí tedes unha oportunidade de mostralos. Esta é unha das novidades deste ano. A outra son as bitácoras, tamén chamadas blogs. Dime. Aí tamén cambiamos un pouco, cambiamos a temática e cambiamos tamén os formatos para participar. É dicir, este ano as temáticas fundamentais van a ser emigración, medio ambiente, desenvolvemento sostible e xuventude. Logo tamén hai unha temática libre que chamamos visións nosas, visións alleas, que ten como objetivo que pode ser en calquera lingua, ademais do galego, e que ten o objetivo de que participe todo o mundo. Digamos, as temáticas son esas, e logo temos tamén como novidade que ademais de curtametraxes hasta 5 minutos, como ven sendo habitual, tamén se pode participar mediante micropelículas filmadas con teléfono móvil de unha duración máxima de 30 segundos. E logo tamén temos un espazo de bitácoras de rodaxe, de blogs de rodaxe, que tamén participan nun concurso dependendo das visitas que teñan. Existe límite de idade para participar? Non hai límite de idade, nin por arriba, nin por abaixo. Bueno, para as películas, dependendo da categoría, pois hai porque se dividen as categorías por idades. Entón, hai unha categoría de menores de 21 anos, de 21 a 40 anos, e por arriba dos 40 anos. Se vos gusta o mundo do audiovisual e non atopades un oco para abriros camiño, este é o momento. Toda a información podedela encontrar na páxina oficial do concurso www.curtasnarrede.es.